Esta mañá comenzaron as obras de pavimentación de 15 camiños en diferentes parroquias de Ribeira con un investimento que supera os 130.000 euros un prazo de execución de seis meses. Están en marcha en Ribeira as obras de pavimentación de 15 camiños situados en distintas parroquias do municipio. A empresa encargada da execución da atuación incluída no POS Plus 2017 da Deputación e Construcciones Ponciano Nieto ten un investimento de 131.549 euros e un prazo de execución de seis meses. Trátase de 15 vías o camiño dende a Estrada de San Roque de Ampequeno, camiño de prolongación da Rúa das Escaleiras, camiño de Estrada de San Roque a Cruseiras, camiño de Balteiro, camiño da Igresa, transversal de Salmón, camiños en Couso, camiños en Pedro Corniño, camiño en Pedriñas, camiño no Cruce do Vilar, camiño en Estris, camiño de Estris Gándara, camiño en Porto Alto, transversal da Rúa do Colesio de Corrubedo e transversal Falcato. Os camiños o seto da actuación presentan pavimentos de terra zahorra ou pavimento asfáltico, e o que se persegue mellorar o firme con novas pavimentacións asfálticas de aglomerado en quente, incluindo limpeza de marxes e acondicionamento da superficie a pavimentar.